Os mariscadores que desenvolven a campaña do libre marisqueo nos lombos ou Ulla están a collerse en dificultade os topes da ameixa xapónica. Aínda que abonda o recurso, o prezo comeza a baixar, todo o contrario do que acontece co berberecho, que malia que escasea non baixa de 5 euros o kilo. Nos lombos de Ulla o principal produto que se está collendo é a japónica. A japónica hai polos topes que se están establecendo ao mariñeiro, cóllennos bastante ben polo que se está falando. Non hai problema de capturas en ese tope. O que si hai problema é no berberecho. No berberecho están collendo moi pouquiño, un mariñeiro mío colle 2-3 kilos, o que ten un precio bastante aceptable, está indo de 5 euros para arriba. Pero a japónica o problema é o precio, non é a cantidad que poida haber no río. Está baixando un pouquiño, pero bueno, un xornal baixa facendo por hora. A presenza de marisco garante a continuidade da campaña, como mínimo ata mediados de abril. En principio quedamos hasta mediados de abril mínimo de traballar, como ano pasado. Eso foi no que se quedou, espero que se respete, porque adaptamos a campaña das cofradías a ese peche tamén. Eu penso que hasta aí teríamos que aguantar mínimo hasta o 15 este ano. Pero eso sempre depende tamén do precio, de como vai, o que non vamos a tampouco a tirar os produtos abaixo de precio porque non nos é rentable para os mariñeiros. Estes bons resultados dos lombos repítense no Boído, non así en Cabío, que rexistrou unha importante merma da produtividade.